Bos días. Damos paso ao pleno de organización, que terá como primeiro punto a aprobación se procede da proposta da Alcaldía e Presidencia sobre o réxime de periodicidade das sesións do Concello Pleno, no cal se acorda como primeiro e único punto que o Pleno celebrará as sesións ordinarias con carácter periódico, o último xoves de cada mes impar ás 21 horas. No caso de ser día inhábil, poderá celebrarse o día hábil anterior. Non sei se queren comentar algo. Pasamos, polo tanto, á votación. Votos a favor deste punto? 12. Abstencións e votos en contra non hai. No tocante ao segundo punto, a aprobación se procede da proposta da Alcaldía e Presidencia de creación e composición por grupos municipais das comisións informativas permanentes. Crearemos a Comisión Informativa Xeral, coas atribucións que están incluídas na documentación, e tamén a Comisión Informativa de Facenda e Especial de Contas. Non sei se queren comentar algo respecto desto. Procedemos, polo tanto, á votación. Votos a favor? 12. Abstencións e votos en contra non hai, co cal queda tamén aprobado. No tocante ao terceiro punto, corresponde á aprobación se procede da proposta da Alcaldía e Presidencia de asignación económica aos grupos municipais, no cal se acorda aprobar a seguinte asignación aos grupos políticos existentes no Concello de Cerceda, unha dotación que distribuirá do seguinte xeito: unha cota fixa mensual a cada grupo político de 50 euros e unha cota mensual variable en función do número de concelleiros de cada grupo, de maneira que por cada concelleiro o grupo correspondente perciba 50 euros. Non sei se queren comentar algo. Damoslle paso ao portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Ben, non é a primeira vez, nin a segunda que neste pleno solicitamos que se baixen un pouco estas cuantías, estas asignacións, pero que se nos dote dun local municipal. Non sei se desta vez vai ser posible que os membros da oposición poidamos dispar dun local municipal. Entendo o seu interese, ao contrario que o seu teléfono móvil, pero si é certo que, claro, iso ten unha vantaxe para vostede, que é que o local sería igualitario para todos e, obviamente, as retribucións que van ligadas á representatividade non o é. Nós imos seguir apostando pola representatividade e, nese caso, imos seguir apostando por 50 euros por grupo e 50 euros ao marxe por cada concelleiro. Non sei se quere comentar algo. Tampouco non teñen por que ser os locais desproporcionados. Se vostedes son máis membros na corporación, poden ter máis grande, non teño ningún problema con eso. Bueno, pero entón se entraríamos nunha cuestión cuantitativa na cal teria que haber unha multiplicidade de locais que ademais quedaría aberta como un precedente para próximos anos no que poidera incluso haber máis grupos. Procedemos, polo tanto, á votación deste punto. Votos a favor? 8. Abstencións? 3. En contra, 1. Queda, polo tanto, aprobada a asignación aos grupos municipais. Procedemos agora á aprobación, se procede, da proposta da Alcaldía e Presidencia do réxime de retribucións, indemnizacións e asistencias dos membros da corporación. É un acordo que vai, segundo se detalla, co primeiro punto, que é a relación de cargos que deberán desempeñarse en réxime de dedicación exclusiva coa súa correspondente retribución bruta anual. Unha dedicación primeira correspondente á Alcaldía de 49.272,61 euros brutos ao ano, unha dedicación segunda de 36.000 euros brutos ao ano, unha dedicación terceira de 18.000 euros brutos ao ano, unha dedicación cuarta de 9.000 euros brutos ao ano e unha dedicación quinta de 9.000 euros brutos ao ano. Decir que a media dedicación é correspondente a 18.000 euros e un cuarto de dedicación no caso das que son de 9.000 euros. En canto ao segundo punto, os membros da Corporación Municipal que non teñan dedicación exclusiva nin dedicación parcial percibirán pola asistencia a cada sesión ou reunión que celebren os órganos colexiados municipais as seguintes contías: sesión plenaria 150 euros, comisión informativa 150 euros, xunta de goberno local 250 euros, mesa de contratación 150 euros. Si é certo que aquí os dous representantes que van formar parte da mesa teñen dedicación e, polo tanto, percibirán 0 euros, e tamén decir que non se poderá percibir máis dunha asistencia ao día no caso de que coincidiran 2 ou máis actos. As indemnizacións
rexeranse polo establecido no Real Decreto 462/2002 do 24 de maio de indemnizacións por razón do servizo para o Grupo 1 e publicaremos íntegramente o presente acordo no Boletín Oficial da Provincia, no portal de transparencia do Concello e no tabuleiro de edictos do Concello. Non sei se queren comentar algo. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Hola, moi bons días a todos. Aproveito tamén a miña primeira intervención por dar as gracias por estar aquí, decir que estamos encantados de participar neste pleno. E, bueno, o motivo deste cuarto punto, simplemente queríamos pedir a xustificación que motiva este incremento da retribución do alcalde e dos membros da corporación, porque, a ver, nós somos conscientes de que a xente cando traballa, pois ten que cobrar, evidentemente. Eu sou un empresario, eu gostamos que os meus historiadores traballen e que cobren, non? Pero, bueno, tamén me gustaría que ustedes, os membros do goberno, non? E tendo en conta os últimos 4 anos, non vemos esta subida acorde ao traballo feito, non? E simplemente me remito, por exemplo, no vosso programa electoral de hai 4 anos, o anterior alcalde, José García Liñares, decía os grandes investimentos previstos neses 4 anos, non? E poñía, realizaremos unha ampliación do Polígono de Acevedo, non se fixo. Impulsaremos un complexo lúdico no Lago das Encrobas, non se fixo. Ampliaremos o Aquapar, correcto. Urbanizaremos o Xalo, non se fixo. Poñeremos en marcha unha senda verde, Cerceda-Santiago, correcto. Faremos grandes sendas peonilas na Silva, correcto. Ampliaremos a estrada Bailea Areosa, non se fixo. E realizaremos, bueno, suprimir por seguridade estas curvas 6 de queixas, que se fixeron. De 8 propostas, 4, o 50% do programa. E claro, a subida é bastante exagerada, non? Por exemplo, na dedicación parcial do 50% pasamos a unha subida dun 50% e na segunda, na de 32.000 euros a 36, que supón un 12 ou un 13%. Parecenos exagerado, gustaríanos que, bueno, vaise levar adiante, supoñemos, pero que, por tanto, o traballo destes próximos 4 anos, pois que cumplan as expectativas e que ese sueldo que teña valor. Tamén nos gustaría que nos dixera porque a semana pasada se nos comunica que a súa asignación vai ser de 52.272 e hoxe pola mañán tamén se nos comunica que vai ser 2.000 euros menos, de 49.272,61. É todo, gracias. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, dende o BNG consideramos que, efectivamente, os soldos dos políticos teñen que ser acorde co traballo que se fai. Non temos ningún problema nese eido e sabemos perfectamente que o que traballa ten que cobrar. Pero sí queríamos mencionar dúas cousas. Primeiro, efectivamente, que nos fai algo de graza a baixada esta de soldo que propón agora o alcalde da primeira proposta, esta segunda proposta, non sei se é motivada porque os medios de comunicación dixeron que iba a ser o alcalde que máis cobrase de toda a comarca ou é por outra cuestión, que xa non lo explicará agora. E despois, dúas cuestións. Primeira, non nos parece de todo correcto o que se vai cobrar por asistencia á Xunta de Goberno local, son 250 euros, non entendemos por que se ten que cobrar moito máis que pola asistencia a unha sesión plenaria ou a unha comisión informativa. E despois tamén quería que se nos aclarase pois as dúas cuartas dedicacións estas de 9.000 euros cada unha, porque en todo caso entendemos as dedicacións ao 100% ou mesmo igual a do 50%, pero esta do 25% pois non acabamos de entender, quer dizer, ou a xente está traballando para o Concello ou non está. Vamos a ver, por partes. Evidentemente, os programas sempre están supeditados ás posibilidades económicas que se dean. Os programas fanse de máximos, pero despois, moitísimas veces, vémonos forzados polas circunstancias que presiden a realidade política no día a día. O certo é que nós queríamos cobrar, eu como alcalde, 3.000 euros menos anuais co tope legal. O tope legal, nun primeiro momento, por unha confusión, creímos que era 54.261 euros, se non me equivoco, e eran 52.261 euros, co cal, ao final, o que se fixo é esa resta. Eu, sobre todo, o que se fale do traballo feito, o traballo feito, o pobo do Cerceda xa xudgou.
E foi unha maioría absoluta histórica, con 9 concelleiros, co cal eu entendo que, por suposto, vostedes están aí, non estarán moi conformes co traballo feito. É lícito, pero a soberanía local, ao final, o que determinou é que o traballo feito si foi correcto, co cal eu prefiro non recordar as eleccións municipais pasadas, todo o que se debateu con respecto aos últimos 4 anos, e entendo que a vostedes lles interesará menos. Non vai ser doado, facer tanto como se fixo nos últimos 4 anos. Oxalá o poidamos facer. Non vai ser doado. En todo caso, estaremos forzados polas circunstancias. Pero si hai unha serie de cuestións que eu creo que vostedes non abordaron. Mais alá de que, como razoamento xeral, eu si creo que a política debe estar ben retribuída. Tamén que vai por diante que eu non me podo queixar, porque estou aquí voluntariamente, non sei se todos podemos decir o mesmo, e en todo caso, se vostedes poideran, xa non estaría aquí. Co cal, en todo caso, eu teño que admitir que non me podo queixar. Estou aquí voluntariamente e quero decir isto para un pouco que sirva de caldo de cultivo a que vou introducir agora, que é o seguinte. Eu nunca lle paso 1 quilómetro ao Concello, nin eu, nin o concelleiro de obras, que estivo facendo moitísimos kilómetros durante 3 anos, por lei, podería cobrar máis, vostedes mesmos o saben perfectamente. Creo tamén, firmemente, que un alcalde sai caro cando non rinde, independentemente das retribucións que teña, ten que dar o máximo. Iso é algo evidente, e máis, podería cobrar 0 euros e ser moi mal partido para o interés público do noso Concello. Desde logo, se fixéramos unha análise do IPC, creo que todos comprendemos tamén que, con respecto a fai 3 anos, o incremento tería que ser maior que o que foi de 45.000 a 49.272,61 euros, e tamén dicirlles que eu son o máximo responsable e o máximo representante deste Concello. E non son nin de lonxe a persoa que máis cobra. E eu sigo dicindo, na política precisamente, para que non pasen temas que estamos habituados a ver en moitísimas ocasións, a política ten que estar ben pagada e, desde logo, nunca vou ter ningún complexo a ese respecto. Tamén decir que as retribucións netas non teñen nada que ver co que son as retribucións brutas, porque se pensamos na retribución dos últimos 45.000 euros que estiven cobrando no mandato anterior, seguramente teñamos tendencia a pensar que eu cobraba ao mes máis de 3.000 euros. Pero eu estaba cobrando un soldo como alcalde de 2.300 euros ao mes. O mesmo pasa coa concelleira Catrina de Benestar Social, que eses 32.000 euros non se traducían en 2.300 precisamente, que terían que ser, se atendemos ás cifras brutas, senón a 1.700 euros realmente. E despois decir que as retribucións públicas nunca serán criticables, son con luz e taquígrafos. O que si é criticable se eu estivera aquí mirando por intereses privados, ainda que cobrara 0 euros, que á longa iban salir moitísimos máis caros aos veciños e ás veciñas da Cerceda. Os emolumentos son en base á responsabilidade, o que decía o candidato, neste caso o portavoz do Bloque Nacionalista Galego das 2 horas, pois son 2 persoas que teñen outros labores fora daqui, pero estou convencido de que poden aproveitar moi ben esas 2 horas. No caso de Óscar Golán, no eido vencellado á dinamización deportiva e, por suposto, no caso de Suso Rama, que na práctica estou convencido que xa viña facendo, no eido medioambiental vinculado ao mantemento e tamén ás instalacións deportivas. Con respecto á reflexión que facía Alberte do Bloque Nacionalista Galego, mire, eu explico moi fácil, porque vostedes estánse centrando nas retribucións, pero aquí hai unha cuestión análoga ás retribucións, que vai da man, que é a responsabilidade. Aquí hai 3 órganos con atribucións. Un é o alcalde, que ten a súa dedicación, como antes especifiquei. Outra é a Xunta de Goberno, no cal un acto que se determine, tal e como se determina aquí no Pleno, se reparte a responsabilidade entre 5 persoas, das cales 3 teñen dedicación. 5 persoas reparten esa responsabilidade no caso de que mañá aconteza calquera problema, que moitas veces incluso pode derivar en algo xudicial. Presumiblemente, hoxe aquí neste Pleno, este punto vais a aprobar por 8 persoas. É incluso posible que sexa por 12, seguramente non o sexa, pero sería incluso posible que sexa por 12. Entendo que vostedes, ao formar parte do Pleno, pois teñan ese interese, pero non estamos facendo nada distinto do que se fai na maioría dos concellos de arredor, no que sempre podemos observar, e eu volvo a decir, temos que falar da responsabilidade. O alcalde crea decretos, firma a diario, a Xunta de Goberno ten unhas atribucións determinadas que se fan
2 veces ao mes, que tamén conlevan unha responsabilidade moi importante, e despois o Pleno ten as súas, pero si é certo que a responsabilidade, créanme, aquí vai moito máis repartida que no caso da Xunta de Goberno e, sobre todo, obviamente, que no caso da Alcaldía. Pero si me gustaría terminar con as estatísticas que me fan pensar que posiblemente a avaliación dos custos que supón este Goberno non a miraron dun xeito moi detido. Vou explicar por qué. Miren, no mandato 2019-2023, as retribucións das dedicacións que había neste Goberno sumaban unha cifra total de 125.000 euros. É evidente que había unha praza de persoal asesor que temos creada, que estaba ocupada, de momento non está, nin está previsto que o estea, nin temos, desde logo, ningunha persona para ocupar ese posto. No ano 2023-2027, no mandato actual que estamos comezando, empezamos con un 3% menos, que son 121.272,61 euros. Por outra parte, a Xunta de Goberno son 16.500 euros fixos e comisión informativa e pleno, de aí a relevancia do que antes les comentaba, no caso de que sexa de mínimos e tan só se fagan os plenos ordinarios serán 14.400 euros. Pero o normal é que haxa unha media de 11 plenos, no que levamos observado. Co cal, esa contía xa subiría a 26.400, que sería o real. Tan só nos plenos serían 26.400 euros ao ano, co cal excede e con moito a contía da Xunta de Goberno. E despois, tamén faremos despois referencia á contía dos grupos, pero en total, é un pouco en función de que sexan máis plenos ou menos, a horquilla na que nos imos mover, pasando dun ideal de 6 plenos a un ideal de 11 plenos, será de 161.772 a 173.772 euros. Pero no mandato anterior estábamos falando dunha horquilla de 169.100 a 184.100. Eu xa digo, con maior ou con menor retribución non existe maior causa que gobernar ben. Aquí, con luz e con taquígrafos, cos intereses profesionalizados, por suposto, da política, porque eu é o que me dedico en exclusiva, pero nunca me vai supor ningún complexo cobrar as retribucións que sexan neceser, simplemente porque, desde logo, trato de dalo todo, e tamén é certo que, se falamos do pasado, a valoración da xente do Concello foi con creces, incluso probablemente, máis do que moitas e moitos podían esperar. Lóxicamente, despois, hai valoracións subxectivas e cada quen centrarase naquilo que considere pertinente, pero os programas, obviamente, tamén se fan un pouco en función das circunstancias. Se coincidirán comigo que as circunstancias dos últimos 4 anos non foron as mellores. De todos modos, non cumpliremos tampouco o 100% do programa neste momento. Que quede moi claro, porque non o cumplen en ningún lugar, e máis, cando haxe urxencias e cando haxe demandas veciñais que solapen o noso propio programa, teñan claro que nos imos poñer os intereses dos veciños por diante, moitas veces incluso das nosas propias ideas e das nosas propias propostas. Se queren comentar algo máis, teñen a palabra. Paso a palabra ao portavoz do Partido Popular. A ver, evidentemente, sabemos que os programas son imposible de facelo ao 100%, non? Pero polo menos hai que intentalo. Se reprochamos o incremento destes soldos é porque nos parece exagerado, non? Pois un 12-13% a jornada completa e máis dun 30% a xornada ao 50%. Con respecto a dos soldos máis ao 25%, pois, bueno, pois non estamos en contra deso, parecenos ben que a xente que participe, todos os membros do goberno, pero, bueno, que sea para algo produtivo. Falou vostede de moitos números, evidentemente, non? Os números mareanos, os veciños non entenden, pero si podemos ter comparativas, non? No Concello de Órdenes, o presuposto total para estes soldos ronda os 119.000 euros e aquí fala vostede de 121.000, non? Órdenes é un concello que está aquí ao lado e, bueno, a verdade que é bastante máis grande que o noso. O dito, compartimos con usted que sí que o político ten que estar ben pagado, somos conscientes deso e afirmámolo, pero consideramos que neste ano os deberes non se fixeron ben. Independentemente de que cumprir un programa ao 100% é imposible, aquí falamos que non chegamos ao 50%. Esperemos que ahora nos próximos 4 anos este sueldo que foi posto en valor, pois que sí que teña un sentido e que se note nos veciños de Cerceda. Alberto? Hai 3 cousas que quero decir. Primeiro, en ningún momento BNG dixo a maior parte do que contestou vostede,
Nunca dixemos de que había que traballar de balde, ni moito menos, ni dixemos se era moi caro ou moi barato o custo desto. Agora ben, hai outra costa. O custo por habitante destas dedicacións é dos máis altos por habitante en toda a comarca. Ese é un dato. Ese é un dato. Outro dato, e é que teñen tantas ou máis responsabilidades os membros desta corporación, calquera concelleiro ou calquera concelleira, como os da Xunta de Goberno local. Entón, polo tanto, sigo dicindo que a cuantía de 250 euros por asistencia ás xuntas de goberno local parecen-nos elevadas. Vamos a ver, sí que quede algo moi claro de agora en diante, é que xa o facía no mandato anterior, non imos ir a puntos que non teñen nada que ver co do pleno. Podo facer unha mención ao programa, pero que non vou é estar xirando sobre o programa. Créame que se quere volver atrás, podemos facer un monográfico cando considere, pero non yo recomendo, porque non vai salir vostede coas de ganar. O sea, non me veña agora co tema do programa, nin con temas de atrás, porque o que estamos mirando o novo mandato. E o programa se foi xulgado pola veciñanza da Cerceda, que é quen ten a soberanía. Vostede ten a soberanía dun voto, e ten a representación dunha formación política que obtivo 884 votos. O Partido Socialista, co programa que presentou fai 4 anos, e coa xestión que fixo, obtivo 2.231 votos. Se quere debatir sobre iso, farémolo, pero cando sexa pertinente, non neste momento. Despois, un dato que lle dei, xa que se marea cos datos, creo que calquera os pode entender, son bastante máis sinxelos do que vostede di, é que baixan de 125.000 a 121.272 euros as retribucións deste goberno, co cal foi unha baixada con respecto ao mandato anterior e iso é indiscutible. Vostede pode verter as opinións que queira, pode decir verdades, pode decir mentiras, eu podo opinar, seguramente trate de decir verdades, ou igual que vostede, outras veces equivocareime e non direi o correcto, pero os datos son os datos, están aí en riba da mesa. Cando fai a comparación con Ordes, é unha comparación perniciosa, porque si é certo que por moito que legalmente se estableza unha contía en base aos habitantes, vamos a ser honestos e vamos a ter en conta a cantidade de orzamento que xestiona este Concello, que desde logo ten unha relevancia moi importante con respecto a iso, porque daquela imos a iso, tamén é certo que hai determinados cargos con retribucións nas cidades grandes e sería inversamente proporcional. Seguimos por habitante. En Dumbría ou en Tordoia, seguro que por habitante cobran moitísimo máis que na Coruña ou en Carballo, co cal ese dato tampouco me ofrece nada, e se ben é certo que non me comparo, pois hai que ter en conta as circunstancias obxectivas que son públicas e notorias que lle estou relatando, e que Cerceda ten un orzamento prácticamente parello ao que ven a ser o do Concello de Ordes. Despois, eu non dixen en ningún momento que o Bloque Nacionalista Galego pretendera que eu traballe de balde, non sei se me escoitou alguén, eu creo que non mencionei nada ao respecto, e despois sí especificar que o custo por habitante non é de 24 euros. Iso é o que se cobra por habitante, e sería unha boa conta se as retribucións e os ingresos do Concello procederan únicamente da veciñanza dos seus impostos. Pero as retribucións e os ingresos do Concello dependen de moitísimos outros factores, moitas veces ligados a subvencións, ligados á actividade industrial, ligados aos ingresos que o propio Estado e outras administracións nos dan, co cal tamén é certo que é unha análise que unha vez máis peca de simpleza, baixo o meu punto de vista, e ciñese a obviedades. E despois, con respecto de que teñen as mesmas responsabilidades que alguén que está na Xunta de Goberno, categóricamente non. Porque na Xunta de Goberno hai actos administrativos que se resolven, que teñen unhas implicacións legais e de xestión municipal, nas cales vostedes non están nin forman parte. Co cal non é certo que un concelleiro da oposición, que é moi digno, desde logo, está aí porque os votos así o definen e hai que reconocer o seu traballo para estar aí, ou igual que supoño que hai que reconocer o bo traballo do goberno e máis cando está composto por 9 concellerías, pero volvo a decir, na Xunta de Goberno as responsabilidades son maiores porque teñen algo adicional que vostedes non teñen, que é o feito de resolver actos que están aí determinados, que están delegados pola propia alcaldía e que teñen as implicacións de xestión e legales que vostedes non teñen que afrontar. Pasamos entón á votación deste punto. Votos a favor? 9. Abstencións? 8, perdón. Abstencións? 0. Votos en contra? 4. Queda, polo tanto, aprobado este punto.
Pasamos agora ao quinto punto, que é a aprobación se procede da proposta da Alcaldía e Presidencia de nomeamento dos representantes da Corporación nos órganos colexiados que sexan de competencia plenaria. Nomeamos as seguintes persoas como representantes da Corporación nos órganos colexiados. Representante da Mancomunidade de Ordes, Juan Manuel Rodríguez García e suplente Francisco Bocate Cambón. Representante no Consorcio Galego de Servizos Sociais, Catrina Queijo García e suplente Cristina Capelán Cancelo. Queren comentar algo? Damos a palabra ao portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Non se menciona outros órganos aos que asiste o Concello de Cerceda, como é o GDR de Ordes, e non sei se hai algún máis. Non son de competencia plenaria. Son delegaciones del alcalde. Estas son del pleno, de la corporación. Procedemos á votación deste punto. Votos a favor? 9. Abstencións? 3. En contra non hai. Pasamos agora ao sexto punto, que é a aprobación se procede da proposta da Alcaldía e Presidencia de creación dunha praza de persoal eventual. O primeiro único acordo sería aprobar a creación dun posto de persoal eventual coas seguintes características: asesor da Alcaldía e Presidencia, con funcións de confianza e asesoramento especial. A titulación exixida sería necesaria para os grupos A1, A2, C1, según o caso, as retribucións 32.000 euros anuais en 14 pagas e o complemento de destino máximo o vencellado a A1 28, A2 24, C1 18, segundo o caso. Decir que isto, en principio, é un punto que traemos, non temos a ninguén en mente, se debo especificalo, e máis, eu creo que a nivel de asesoría tampouco é doado traballar cunha persoa que funciona en certas ocasións a golpes, digamos que non atopo agora a palabra adecuada, pero diría que a golpes de inxenio en moitas ocasións. Non son unha persoa moi dada aos asesoramentos, porque teño as miñas particularidades, neste caso é unha plaza de confianza, co cal a súa responsabilidade compete única e exclusivamente ao alcalde, se ben se ten que aprobar no pleno, e en principio non temos pensado poñela en marcha, se ben non é descartable, e de aí a súa presencia aquí. Non sei se queren comentar algo. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Bueno, eu ia pedir a xustificación da necesidade dese asesor, pero, bueno, se vostede dice eso, pois compartímolo, non vemos a necesidade dun asesor, sobre todo, como dixen antes, pois sí que me gusta a participación dos membros do goberno, non? E que haxa máis participación da súa corporación, porque, bueno, un asesor é difícil de evaluar, de medir a súa eficacia, non? E, bueno, os órganos de goberno municipales pois tamén teñen a Diputación por encima para prestar axuda, e incluso a Xunta, e, bueno, nós non vemos a necesidade deste posto. Sí que é certo que houve anos anteriores, tamén outros anos non houve, e, bueno, en principio estamos en contra desta medida. Vamos a ver, o BNG, como non somos cínicos, non estamos en contra dos asesores. Porque me fai gracia o Partido Popular, que debe ser o partido que máis asesores ten repartidos por todo o mundo, e que aquí estou en contra. Pero, bueno, en todo caso, nós non estamos en contra de asesores e asesoras ou persoal de confianza. Ora ben, para votar a favor ou en contra, primeiro terán que ter un nome e un currículo, e eu despois poderei votar a favor ou en contra. Pero senón, votar a favor ou en contra da posibilidade de que este aquí encima da mesa, pois non me parece correcto. Eu creo que é máis axeitado que, si fai falta o señor alcalde un asesor, pois que traia o nome e que votemos e o discutamos. O portavoz do Bloque Nacionalista Galego sabe perfectamente, por experiencia, que no pleno de organización se aproba un cargo obxectivo, sen entrar en nomes, e que despois, no caso de que impulsemos algún nome, trairemos a proposta a pleno con nomes e apelidos exactamente igual que aconteciu no último mandato. Despois, sobre as palabras de David, de que comparte a miña impresión, quero precisarlle, eu fixe unha impresión persoal, que, lóxicamente, eu coñézome mellor que ninguén. Este é como un deportista que pode ter as súas particularidades para ter un adestrador.
Poño por caso esa metáfora para que vostede o comprenda. Eu fixe unha interpretación persoal. Agora, necesariedade dos asesores. Por suposto, os maiores culpables en España de Caixa Asesores, o seu partido máis o noso. O seu partido máis o noso. As siglas baixo as que nos presentamos. Valoraremos se é necesaria cando chegue o momento, se é que se dá ese momento e se así o valoro. Sí que é certo que hai determinadas muletas no día a día que me virían moi ben, pero creo que neste momento me compensa máis seguir así. E despois o de evaluar se é rentable ou non, pois por lei, precisamente, o seu partido ou o noso, en función da alternancia democrática, terá que implementar medidas que valoren a súa regularidade e que evalúen en cada momento a pertinencia ou non dos asesores. Porque se volvemos ás súas interpretacións subxectivas, estou segurísimo que non vai ser pertinente. Xa non foi pertinente hoxe aquí o meu soldo, non foi pertinente o gasto do goberno, nin moitísimas outras circunstancias, para que eu non me podo cinguir á súa pertinencia. Evidentemente, vostede pode ter a opinión que considere, pero eu creo que para xulgar a pertinencia obxectivamente, nin sequera nós somos soberanos, pese a ter o respaldo maioritario de Cerceda. Tería que haber unhas medidas para implementar esa pertinencia, desde logo, terán que xulgar moitas e moitos, porque aquí ninguén se vai erixir en xuízo supremo. Nunca permitín que ninguén fora xuíz supremo, nunca pretendín selo eu, e desde logo non lle vou permitir a ningún de vostedes. Aquí calquera pode facer as súas opinións, decir aquilo que considere conveniente, pero a pertinencia ou non, desde logo, será subxectiva, tal como lle dixen xa. No pleno de toma de posesión, cada quen pode ter opinións, pero despois os datos son os datos. Que é difícil evaluar ese dato? Por suposto. Que se deberían implementar medidas administrativas máis alá do eido local para ter maior valoración dos cargos de persoal de confianza ao longo de todo o Estado de Dereito español? Por suposto tamén. Pero iso non imos a solucionar hoxe aquí. Non sei se quere comentar algo. Simplemente eso, que consideramos que en Cerceda, pois, un puesto de asesoramento non vemos, desde o noso punto de vista, de nós os tres, non vemos correcto. Sí que nos gustaría pois, que ese soldo, que, pois, como dixen antes, que se puxera a favor dun concejal máis, etc. Pois temos que participen os membros da corporación. E un asesor, pois é algo, como dicía, difícil de medir, e simplemente tamén é a miña opinión. Non quero dicir que os nosos partidos a nivel nacional autonómico que os teñen, que o fan, etc. Pois sí, vale, pero non vamos a falar aquí de ámbito autonómico nin nacional, estamos falando do noso Concello. E nós consideramos que aquí, igual que en outros anos anteriores, non houbo, pois consideramos que tamén non sería necesario, simplemente eso. Sí? Mire, o noso Concello vive no contexto do marco legislativo español. E todo o canto que aprobamos é no contexto dun marco legislativo que non se marca dentro do Concello de Cerceda, que tan só pode dictar actos e ordenanzas, non leis. Por lo tanto, falar neste caso do ámbito estatal e autonómico é totalmente pertinente. Despois, decirlle algo tamén, que é que a día de hoxe, eu, como alcalde, que ao final son quen propón esta dedicación dun persoal de confianza, non o vexo necesario neste momento, o cal non quita que o fose o día de mañá, de selo, desde logo, tratarei de explicarlles da mellor maneira que poida as causas de que iso sexa así, e despois, eu non sei se vostede, despois da exposición que fixo antes, na cal reprochaba o moito que gasta este goberno, eses 121.000 euros aos que eu facía referencia, acaba de decir que esas retribucións que non contan de momento, porque non están aí, e concelleiros si hai, os había que dedicar aos concelleiros. Porque, desde logo, de ser así, permítame que lle diga que é unha contradición flagrante e, desde logo, pois, pudo ser un erro, pero agrademos que non se dean de agora en adiante, máis que nada, porque eu tamén lle digo que teño moita tendencia a mirar actas de outros tempos, e que a historia tamén nos xuzgará, por iso que temos que ter o máximo respeto ás sesións do Pleno e intentar non incurrir nese erro, que xa digo, puido ser un erro, e seguro que eu tamén os podo cometer. Pero sí que é unha contradición enorme estar, por un lado, criticando os gastos do goberno e despois decir que esas retribucións que se poderían emplear nun concelleiro para engordar en 32.000 euros xa, porque o concelleiro, desde logo, está aquí, somos 13, ese dato económico. Procedemos, polo tanto, á votación deste punto. Votos a favor. 8. Abstencións. 1. Votos en contra. 3. Queda, polo tanto,
Aprobado este punto da praza de persoal eventual. E pasamos agora á aprobación se procede da proposta da Alcaldía e Presidencia de creación da Mesa de Contratación Permanente do Concello de Cerceda. Unha mesa de contratación que, tal e como expliquei ao inicio, non ten retribucións, polo mero feito de que somos dúas persoas con dedicación as que a imos a constituir, e quedará integrada do seguinte xeito: a Presidencia con don Francisco Javier Boquete Cambón e o alcalde don Juan Manuel Rodríguez García como suplente da mesma, os vogais da mesa, o secretario xeral don Raúl Martínez Martínez e a interventora municipal dona Pilar Martínez Villar, e secretaria da mesa dona Isabel Bermúdez Castro e dona María Jesús Pereiro García como suplente. Non sei se queren comentar algo. Respecto á mesa de contratación, creemos que un órgano dos máis importantes é a contratación neste Concello, pois que é un tema do que xa falaremos en próximos plenos, que se debería, a presidencia deberíase asignar o máximo responsable do Concello. Polo importante que é a contratación e o cumprimento da lei do sector público, pois é un pouco a petición que facemos. Bueno, de momento non valoramos facelo así. Este é un reparto que xa se deu no mandato anterior e creo que todo funcionou adecuadamente. E tamén é certo que é un órgano que existe, que seguirá habendo mesas de contratación cando sexa pertinente, pero tamén é certo que todo é moi encorsetado. Realmente o que se fai normalmente é abrir plicas, abrir ofertas, sacar á luz cando hai valoracións, que pode haber valoracións técnicas, e que todos os membros da mesa o vexan, pero en ningún momento se pode facer unha atribución deliberada que cambie de signo ningunha contratación dende a mesa. E tamén dicirlle un pouco unha valoración global en base á exposición que vostede fai, é que dende este Concello, independentemente de se sexa mesa de contratación ou calquera outro órgano, a alcaldía ten unha atribución holística. Quero dicir, delegamos unha serie de temas, pero trato de estar encima de todo. Nada é demasiado sagrano, nin demasiado profano, podo asegurar, como para escapar á atribución e ao escrutinio da miña persoa como alcalde. Pero, en principio, ímolo a manter así, se benlle agradezo a proposta e tomámoslo en conta. Non sei se queren engadir algo. Procedemos, polo tanto, á votación. Votos a favor deste punto. 8 votos en contra. 3 abstencións, 1. Pasamos agora á aprobación se procede da proposta da Alcaldía e Presidencia para a delegación das atribucións en materia contractual e patrimonial do Pleno na Xunta de Goberno local. Isto é algo que se ven facendo así dende fai anos, dende a Alcaldía de José García Liñares, se me permite a indiscreción un pouco a recomendación do secretario municipal. E o acordo especificaría o seguinte, que é, primeiro, delegar na Xunta de Goberno local as atribucións como lle corresponden como órgano de contratación respecto dos contratos de obras de suministro de servizos, os contratos de concesión de obras, de concesión de servizos e contratos administrativos especiais cando o seu importe supere o 10% dos recursos ordinarios do orzamento municipal e, en calquera caso, a cuantía de 6 millóns de euros, incluídos os de carácter plurianual, cando a súa duración sexa superior aos 4 anos, eventuais prórrogas incluídas, ou os de duración inferior cando o importe acumulado de todas as súas anualidades supera a porcentaxe indicada, referido aos recursos ordinarios do orzamento do primeiro exercicio ou a cuantía sinalada de 6 millóns de euros. Queda expresamente excluída a aprobación de pregos de cláusulas administrativas xerais. Con respecto ao segundo punto, diría delegar na Xunta de Goberno local as atribucións que lle corresponden como órgano de contratación respecto dos contratos privados, os contratos de concesión de dominio público, a adquisición de bens inmobles e dereitos suxeitos á legislación patrimonial e o alleamento do patrimonio cando o orzamento base de licitación supera o 10% dos recursos ordinarios do presuposto ou o importe de 3 millóns de euros, así como a adquisición ou alleamento dos bens declarados de valor histórico ou artístico, calquera que sexa o seu valor. Non sei se queren comentar algo. Creo que é ben sabido que o Pleno é o órgano de máxima autoridade no Concello, entón non entendo e non entendemos o grupo por que delegar estas funcións nunha Xunta de Goberno. Sí que ben sabido que acadearon unha maioría absoluta, pero creo que os votantes tanto do Partido Popular como do Bloque siguen sendo veciños de Cerceda. Confío que nesta próxima legislatura de 4 anos os que estamos aquí representando a cada votante poidamos traballar
unidos para mellorar Cerceda, polo tanto, facer seguido alusións á maioría. Os do Partido Popular e os do Bloque tamén son cercedenses. Creo que tratar todo o que leva a materia contractual nun pleno para min parece o máis xusto e transparente. Gústenos ou non, a historia que é, hai antecedentes que non son os máis blancos posibles e creo que hai certas materias que, tendo a maioría absoluta, non van perjudicar en nada a Xunta de Goberno que se traten nun pleno, e gustaríanos unha xustificación de por que se quere tratar isto en Xunta de Goberno e non no pleno, que é televisado e todos os cercedenses poden coñecer como se manexa o presupuesto de Cerceda. En todo caso, nós temos tamén resortes para dar sempre información sobre todo o que aquí se fai. Non creo que se nos acuse de escurantismo. Xa digo que no seu día o secretario municipal así o dixo e atendo unha causa de interese público, porque máis alá da representatividade do papel que legitimamente cada quen queira xogar, hai algo que é moi importante na administración e moito máis ante as trabas burocráticas que vivimos hoxe en día, é a axilidade. Faise por un método de axilización. Se durante o mandato pois valoramos que en base a esa axilidade pois non está resultando tan necesario, poderase replantear, pero a cuestión pola cal se fai é pola axilidade. Un pleno ten que ter as súas convocatorias, ten que ter as súas comisións informativas, os seus trámites, en moitísimas ocasións, derivado do traballo, xa digo, do funcionariado, pois non é o máis adecuado, é algo que se ven facendo así, en todo caso tamén poden coincidir en que non hai ningunha outra atribución de pleno que se quite daqui. E é máis, o noso gusto sempre é poder facer, ademais, nun caso como o de Cerceda, de modo televisado, todo é poderllo presentar ás veciñas e aos veciños, porque, desde logo, se alguén está interesado en mostrar os acordos que trata de aprobar, somos nós, pero é unha cuestión que atende á axilidade. Entendo esa preocupación da representatividade e, máis, é atribuíble tamén a nós, porque, xa digo, gústanos lucir o noso traballo, pero esta é unha cuestión de axilidade. Desde logo, o persoal burocrático tamén xoga o seu papel. Non o quero responsabilizar totalmente, porque créeme que se eu quixera facer o contrario, houbera feito, pero voume cinguir á súa recomendación e, sobre todo, a tratar de, en esencia, facer o Concello máis áxil, que no marco legislativo actual, créeme que non é doado. Ben, por parte do BNG entendemos que hai certos trámites que hai que axilizar. Agora, aquí, nas atribucións que se compete a Xunta de Goberno local, hai dúas que non consideramos que sexan así. Unha é a elevación ao órgano ambiental competente dos informes do órgano ambiental, da normativa xeral esta vixente que ven aquí. Eu creo que esa é unha cuestión que deberíamos traer a pleno e debatilo aquí. E outra, porque vostede acaba de decir que, efectivamente, que ao final vostedes teñen outros órganos para que a xente vexa o que se aproba e tal, pero xustamente na cuarta atribución que se compete aquí a Xunta de Goberno local son as convocatorias e procedementos de concesión de subvencións municipais e así como a resolución dos mesmos. Pero, efectivamente, aquí poderemos saber cales son as subvencións que foron aprobadas, pero non podemos saber cales foron as rexeitadas. E a min tamén me gustaría saber ese tipo de subvencións que son rexeitadas. Mire, acabamos de puntualizar o secretario que vostede está facendo unha valoración sobre as atribucións que eu como alcalde lle delego á Xunta de Goberno, non as atribucións que neste caso se están pasando do pleno á Xunta de Goberno. Tamén especificarlle que máis alá do interese polos informes son actos reglados. Vostede sabe perfectamente, son actos de trámite no cal os técnicos dun modo obxectivo teñen que informar, co cal tampouco é algo que deliberadamente se poida maniobrar dentro do ámbito da política. Pero, en todo caso, sí decirlle que, con respecto ás subvencións, vostede fixe unha valoración de todo aquilo que eu deleguei dende o meu posto de alcalde á Xunta de Goberno, que neste caso é o punto 9 do pleno, non o punto 8. Se vostede delega na Xunta de Goberno local, é o mismo, é a Xunta de Goberno local quen vai ter as competencias esas, cando eu considero que as ten que ter o salón de plenos. Mire, é unha atribución do alcalde, que delega na Xunta de Goberno local aquilo que considera. Dígolle máis, hasta o descoñezo e non teño por que negalo, se eu podería delegar esa atribución a pleno. O que pode estar moi seguro é que podería non delegar a ninguén, é que non fose a Xunta de Goberno, é que a Xunta de Goberno aí sí
fose un órgano nulo, no sentido de que se viría tan só a cobrar e non a traballar, nin a estar pendente de nada, e créame que se fixera iso, vostede non preguntaría en 4 anos. Eu simplemente firmaría decretos a diario e non habería a transparencia de que isto se poidera debatir en sesión plenaria ante os ollos de todos e de todas. Procedemos, polo tanto, á votación deste punto. Votos a favor, 8. Votos en contra, 4. Abstencións non hai. Pasamos agora ao último punto do pleno, que é a constitución e réxime das sesións da Xunta de Goberno local. O punto 1 do acordo é constituir a Xunta de Goberno local nomeando como vocais da mesma os seguintes concelleiros: dona Catrina Queijo García, dona María Carmen Martínez Barreiro, don Ángel Gestal Gómez, dona Silvia Lois Fraga. A Xunta de Goberno local celebrará as súas sesións ordinarias os mércores en semanas alternas ás 13:30 horas. En caso de que fose día festivo, trasladarase ao día hábil inmediatamente posterior. En consecuencia, nomeamos tenentes de alcalde, que si é certo que para que resulte moi gráfico a todas e a todos, soen ser subsecuentes da propia Xunta de Goberno, e son o primeiro tenente de alcalde, dona Catrina Queijo García, segunda, María Carmen Martínez Barreiro, terceiro, don Ángel Gestal Gómez, cuarta, Silvia Lois Fraga. Delegamos na Xunta de Goberno local as seguintes atribucións: a aprobación da oferta de emprego público, das bases e convocatoria das probas de selección de persoal e dos procedementos de provisión de postos de traballo, o outorgamento das licenzas e autorizacións de todo tipo, urbanísticas, medioambientais, de dominio público e de servizos sobre o territorio, a aprobación e elevación ao órgano ambiental competente dos informes que competen ao Concello segundo a normativa ambiental vixente, a aprobación das convocatorias dos procedementos de concesión de subvencións municipais, así como a resolución dos mesmos, e a aprobación da devolución dos ingresos indebidos. No tocante ás delegacións especiais serán as seguintes: a concelleira dona Cristina Capelán Cancelo, a delegación especial relativa aos servizos de cultura, educación e turismo; don Francisco Boquete Cambón, delegación especial relativa ás obras, urbanismo, contratos e vida saudable; María Carmen Martínez Barreiro, servizos de tecnoloxía, digitalización e innovación; Jesús Rama Bello, servizos de medio ambiente, instalacións deportivas e persoal; Ángel Gestal Gómez, servizos de festas e medio rural; Silvia Lois Fraga, relacións veciñais e comercio; José Óscar Golán Muiño, relativa a deportes e dinamización. Creamos a área de Benestar Social, Igualdade e Comunicación, que se delega por parte da Alcaldía, facendo fincapé no artigo 45 do ROF, na concelleira Catrina Queijo García. Esta delegación abarca a facultade de dirixir, xestionar os servizos municipais integrados na mesma, estando incluída a facultade de editar actos administrativos que afecten a terceiros. Tendo en conta que o artigo 21.1b da Lei 7/85 do 2 de abril de bases de réxime local confírelle ao alcalde presidente do Concello a representación do Concello e que nos concellos escolares dos centros ubicados en Cerceda compra a asistencia e representación deste Concello nos mesmos, resolvo, primeiro, outorgar a atribución de representación do Concello de Cerceda nos concellos escolares dos centros de ensino que se citan xunto cos concelleiros designados. CPIO Cruza de Cerceda, dona María del Carmen Martínez Barreiro e como suplente dona Cristina Capelán Cancelo. CEIP Celso Emilio Ferreiro da Silva, dona Catrina Queijo García e como suplente dona Silvia Lois Fraga. É o que dicía antes, non? Un poquinho esa perspectiva holística das delegacións, pero que, desde logo, todos os concelleiros van a ter marxe de manobra dende a supervisión tamén da Alcaldía. É certo que hai ámbitos que son de carácter estrutural por interese do noso Concello, como pode ser a economía, a transición ecolóxica ou o emprego, que si directamente pois esas políticas vanse levar a cabo dende a Alcaldía. Non sei se queren comentar algo. No mandato anterior creo que se chegou a aprobar a publicación en plataforma ou a poñer disponibles as actas para os concelleiros, para a consulta dos acordos que se adopten en Xunta de Goberno local. Quería ver se hai avances neste tema, porque está independente. O que decía, quería ver se isto vai ser posible neste mandato. Gracias. Portavoz do Bloque. A asistencia, a periodicidade destas xuntas de goberno local, por favor.
Son 2 ao mes, en semanas alternas. Con respecto ao que me comenta Alfonso, ese é un tema de Secretaría, eu creo que terá ocasión de preguntarlle, porque dentro do que sea por lei, dos mínimos de lei, teña claro que a nosa intención é ofrecerlle toda a información que sexa disponible. Eu creo que despois da sesión, ou cando considere conveniente, pode comentarlo, e se en algún momento ve que dentro do que é por lei vostedes non poden acceder a algunha información, tamén con toda a transparencia lle digo que me gustaría que me comuniquen para eu poder tamén tomar parte no asunto. Non sei se... Segunda intervención. Vale. Entón, polo tanto, entendemos que a compañeira Catrina Queijo García non cobraría nada porque ten dedicación exclusiva. María Carmen Martínez Barreiro, Ángel Gestal Gómez e Silvia Lois Fraga pasarían a cobrar 6.000 euros ao ano cada un pola asistencia a estas xuntas de goberno local, non? Pola asistencia ás xuntas de goberno local serían 5.500, que van integrados na suma a que eu antes lle decía. Tamén lle digo sin ningún tipo de complexo. Hai que sumarlle os plenos e hai que sumarlle as comisións informativas. Seguramente a nivel bruto, nun contexto de 11 plenos, que o que antes decía, serían uns 8.800 euros en total, 7.300 no caso de que fora o mínimo de plenos, que eso nunca se dá. Pero o que son as xuntas de goberno son 11.000 euros ou 5.500, porque son 11 por 500 neste caso, 11 por 500, 5.500 euros ao ano, sí. Procedemos, polo tanto, á votación deste punto. Hai a dar conta, vale, perfecto. Pois entón, damos a sesión por levantada. Pasen vostedes unha moi boa tarde.